vamos a explicar a Segunda Guerra Mundial, empezando polas causas e o detonante da guerra. Empezamos polos orixes da guerra. As orixes da guerra. Isto un pouco xa o fomos vendo ao longo do tema anterior, a política a Europa de entreguerras. Pero, bueno, os orixes da guerra están un pouco nos tratados de paz da Primeira Guerra Mundial, ou que provocou a Primeira Guerra Mundial, que sobre todo en Alemania pues, provocaron un nacionalismo extremista, un nacionalismo de corte integrador, buscando novos territorios, novas formas de expansión. Tamén o triunfo do comunismo na Revolución Rusa pues, foi un detonante desta guerra, provocou nas sociedades e nas débiles democracias, sobre todo momentos revolucionarios ou momentos de protesta importantes, que non foron quen de deixalos pasar os diferentes gobernos, ou sobre todo de canalizalos, non? Tamén a nivel económico, a grave depresión que viviu Europa nos anos 30, provocada polo crack da bolsa de Nova York do 29, pues provocou situacións tamén graves a nivel económico e a nivel social tamén, non? Logo tamén esta década dos 30 pues, é unha época en que as democracias occidentais, as democracias europeas cada vez están máis debilitadas. De feito, en estos anos pues, se poden contar cos dedos da man as democracias solventes ou ben asentadas en Europa. Despois o obxectivo da Sociedade de Nacións, aquel famoso obxectivo de Wilson proclamado a través dos 14 puntos, pois non conseguiu o éxito esperado. De foro un foro fundamental político para evitar novos conflictos armados. Despois fracasou tamén a política de contención que practicaron os países europeos. Pois esa política de contención foi practicada pois porque Alemania inicia un proceso de expansión por Europa importante e bastante fuerte. No ano 38 pois, os alemáns invaden Austria e a rexión dos Sudetes, e o ministro británico Chamberlain pois, acepta esa cesión dos Sudetes. Que significaba isto? Bueno, pois que un pouco como compensación para evitar que a guerra pois, estallase, se practica esa política coñecida como política de contención. A súa vez, tamén vendo o que sería pois, o avance de ese nacionalismo extremista alemán, no 38 se produce unha conferencia de Múnich entre os 4 líderes máis importantes, que sería Hitler por parte de Alemania, Chamberlain por parte do goberno británico, Daladier por parte de Francia e Mussolini por parte de Italia. De todas formas, Alemania ou Hitler entrou en Checoslovaquia, anexionou Checoslovaquia en marzo de 1938. Aquí podemos ver unha foto de esa entrada dos alemáns en Checoslovaquia. Despois a isto había que sumarlle tamén a expansión dos fascismos, vale? Polo outro lado do mundo, pois Xapón tamén empeza a practicar unha política expansionista bastante forte e ocupa Manchuria en 1931. Se produce o que se coñece como panxermanismo. A partir de 1933, como sabedes, Hitler era elexido chanceler de Alemania e foi elexido con un programa baseado en ese panxermanismo, que era a susceptibilidade de unificación de todos os territorios habitados polos alemáns, ou porque eles consideraban que habitaban os alemáns, non? E que tiñen que volver outra vez a esa grande Alemania, a ese proxecto da grande Alemania. No 1934 Hitler e Alemania abandona a Sociedade de Nacións e fai o seu primeiro intento de anexión de Austria, vale?
vemos que aquí a política de contención europea pues está sendo ou se está vendo fracasada. Por outra banda, Italia tamén que foi, bueno, que non foi considerada tras esos tratados de paz en que incluso ela mesma se sinte agraviada, empeza pues, a practicar tamén unha política expansionista, imperialista, e no 1935 pues, Italia pues, invade Etiopía tamén, vale? Alemanha sigue coa súa escalada de novos territorios, de conquista de novos territorios. No 1935 tamén incorpora o Sarre, alemán. En 1936 remilitariza a zona de Renania. A súa vez, Hitler e Mussolini pues, firman o tratado de unión entre os dous países e conforman o que sería o eixe Berlín-Roma. Aí se están empezando xa a formar a famosa política de bloques que posteriormente se enfrentarán durante a Segunda Guerra Mundial. A súa vez, Alemania pues, firma un tratado con Xapón, anticominter, contra Rusia para conter a Rusia, sobre todo, ¿no? A Xapón lle beneficiaba pola cuestión de Manchuria, sobre todo. Entonces, pues, como vedes, se empezan a conformar o que sería pues, os bloques. O detonante, sin duda, da guerra foi a invasión de Polonia. E no ano 1939 se produce ou firman un pacto firman Alemania un pacto de non agresión coa Unión Soviética. Que significaba este pacto? Bueno, pues que si Alemania seguía cos seus plans de invadir Polonia, como así foi, a Unión Soviética non se metería no asunto e a súa vez pues, podría conquistar Finlandia e os países bálticos. Entonces, o 1 de setembro de 1939, Hitler invade Polonia e se considera pues, o inicio como sabedes, da Segunda Guerra Mundial. A partir de aí empezan o que sería pues, a política de bloques, de aliados, e se produce pues, a segunda etapa a segunda etapa desta explicación da Segunda Guerra Mundial, que sería a ofensiva do Eixe, que vai do ano 1939 a 1941, e o que se coñece como a Guerra Relámpago ou a Guerra Lóstrego. Alemania, como sabedes, invade Polonia en setembro de 1939, e Francia e Gran Bretaña pues, realizan unha ofensiva no Sarre alemán, pero evidentemente fracasan, vale? A URSS, tras firmar ese pacto con Alemania, pues ataca Finlandia no ano 1939 e xa se empezan a conformar o que serían pues, os distintos escenarios de actuación destas primeiras partes da guerra. En abril de 1940 Alemania ataca Dinamarca e Noruega, e a ofensiva naval británica fracasou contra ese intento de contener aos alemáns, e o ministro británico Chamberlain dimite. Aquí entra en escena un personaje importante dentro do que sería esta Segunda Guerra Mundial, que sería Winston Churchill, que pasaría a ser primeiro ministro e que será pues, un líder carismático dentro desta contienda, e mantendrá unha política incondicional, sobre todo de contención contra o goberno dos nazis. Hitler en esta guerra relámpago pues, empeza conquistando os Países Baixos e Bélgica para preparar a súa ofensiva e pasar a conquistar a Francia, ¿no? Preparar esa ofensiva sobre Francia. A retirada da zona de Dunkerque sobre todo permite entrar aos alemáns na zona das Árdenas, famosa batalla, en xuño de 1940. E todo isto foi provocado pues, pola moderna concepción dese plan estratégico alemán, que sería pues, a Guerra Relámpago, a Guerra Lóstrego, coñecido coa súa denominación alemana, o Blitzkrieg. Francia quedaría a partir dese momento dividida en dúas zonas. O norte estaría baixo supervisión e dominio sobre todo alemán, e no sur, a zona das colonias, estaría gobernada pola Francia de Vichy,
que estaría gobernada polo general Petain, pero seguiría baixo a órbita de Hitler fundamentalmente. En este momento Francia estaría casi toda ocupada, excepto esa zona, como sabedes, do sur, o goberno de Vichy. Entonces Inglaterra queda sola, Gran Bretaña queda sola ante a ofensiva alemana. Entonces, entre xuño de 1940 e xuño de 1941 se produce o que sería a famosa batalla de Inglaterra, batalla aérea, xa que o dominio británico terrestre pues, era importante, sobre todo o dominio naval, británico era claro e importante sobre os alemáns. Entonces Hitler decide pasar a acción a través do aire e empezar a bombardear o que sería pues, Inglaterra. Son os famosos bombardeos de Londres fundamentalmente, ¿no? En este momento Italia entra na guerra o de xuño do ano 1940 e inicia a gran ofensiva sobre o norte de África para intentar chegar ao canal de Suez, conquistalo e facer o bloqueo naval e económico a Gran Bretaña. Pero os italianos son rexeitados sucesivas veces e a Alemanha ten que intervenir e axudar a Italia enviando o famoso Africa Corps con Rommel á cabeza. Italia tamén intenta invadir Grecia, pero non o consigue, é rexeitada varias veces tamén, e terá que ser Alemania quen culmine esa acción de conquista de invasión de Grecia. Despois se produce a invasión da Unión Soviética, é dicir, Hitler invade a Unión Soviética no verán de 1941. O obxectivo de Hitler era ocupar Leningrado, Moscú e Kiev. Que ocorreu? Que, aí se xuntaron diferentes factores. Primeiro, a gran extensión do país, e segundo, a inminencia do inverno, é dicir, o inverno na Unión Soviética era moi duro e non foi posible a invasión da Unión Soviética por ese motivo. Os carros de combate, os carros blindados, non se podían ou non podían maniobrar ben pola neve. Despois, dentro desta Segunda Guerra Mundial tamén se produce a Guerra do Pacífico. Esta Guerra do Pacífico nos traslada evidentemente ao Pacífico. Xapón, como sabedes, ocupou Manchuria e Corea, e ante isto se produce o embargo dos Estados Unidos hacia Xapón. Tedes que pensar e saber que aí os Estados Unidos tamén practicaban unha política de asentamento, sobre todo, e non podían permitir o que sería esa política expansionista e imperialista dos xaponeses. Ante ese embargo perpetrado polos Estados Unidos, en resposta, Xapón produce o famoso ataque a Pearl Harbor o 1 de decembro de 1941, e isto provocaría que os Estados Unidos entrasen na guerra. Isto equilibraría moito as forzas, pero esta segunda parte, ou esta parte a partir de aquí, a explicaríamos no seguinte vídeo. Nada máis, o deixamos aquí. Un saludo.